Con estes calores que estamos pasando, diso saben ben os nosos maiores. Estivemos con Otilia, que nos deu os truquiños que ela pois implementa estes días na casa para non ter que tirar tanto do recibo da luz. Hace calor, hace calor. Como apreta calor estes días, achegámonos onda Otilia para que nos dea trucos para combater a calor. Tomade nota. Truco 1. Evitar que entre a calor. E dis evitar que entre a calor, pero estás abrindo a ventá, Otilia, como se entende? Bueno, un pouquiño pola mañán. Xa non as abro cando dá o sol, e cando non, pois despois xa as cerro todas. De feito, pola tarde, se contra a noitiña, abrimos as ventanas de arriba, a máis estas, entón refresca a casa unha maravilla. Truco 2. Usar ventiladores. Otilia, non te estás pasando con tanto ventilador? Un pouquiño creo que sí. O que non teña aire acondicionado, eu recomendolle que será para min, desde logo, sería o mellor o ventilador. Ou un abanico? O único non me gusta. Cansa mamán, non. E polo moi cerca de ti, porque agora me estou collendo. Non me gusta moi cerca. Gústame que se mova. Truco 3. Usar roupa fresca. Que tes ti por aquí? Pois mira, moitas camisetas, blusas tamén hai. Os días que fai calor poñer vestidiños e ando moi fresquiña. Estamos pa foto, Flor. E a tela que sexa, pois esa, fresquiña, non? Fresquiña, sí, todas telas fresquiñas. Porque roupa escura un día así de calor, Otilia? Non. A roupa oscura dá moito máis calor. Truco 4. Hidratarse moito. Cando hai calor hai que beber. Pero ti bebes moito? Eu moito. E polo medio non lle metes unha cervexiña? No, nada de eso. Bueno, a ver, son día facemos o polvo á feira e despois o día que celebramos así algo. Ya sabía eu que non era todo auga. Eso é un día. Tomen nota, auga. Agua fresca. E froita, comer froita. Quedamos con todos estes trucos, Imos rematar brindando. Pero non se pode brindar con agua. Baja a cámara que agora tomamos o viño, bella. Como pues en el agua, agua. No existe la noche ni el día. Aquí la fiesta. É que Otilia é maravillosa, como sabe da vida, de todo, non? Sí, é o claro exemplo do que é un día a día dun galego, verdade? Efectivamente. A ver, vos que facedes, Xiana? Ti que fas para non pasar calor na casa? Boas, estou moi contenta que estou aquí no sofá, eso por un lado, para non pasar calor na casa, o típico, deixar todo ben pechadiño, para que non me entre moita aire quente, buscar sombras e vivir nunha casa de pedra, que mira que agora... Efectivamente, Mira como nos veñen ben as casas de pedra de Galicia. Esas igresas aí de pedra onde non se pasaba calor, non? Sí, é que se vives nunha casa de pedra non che igual que un piso, é verdade. No, Depois hai piso. no, poste noutro precio, pero non é o Sí, mismo. no. Ten outro Porque, a ver, precio, efectivamente. Totalmente, como tiñas sí, un piso que claro. che pega ben o sol, cuidado, a mí me suda la calva. A mí me Igual suda un lo que sitio- non te digo. No, bueno, a mí porque de momento me mira, suda a calva. E tirades Eu, moito por de diante, ventilador, por que detrás. estamos vendo aí esas imaxes, Gloria. Como? Tiras moito de ventilador? No, eu uso máis de o que di Xiana, eu ventilo, bueno, eu madrugo moito, entonces o que fago é ventilar, en canto me levanto e vin todas as ventanas abertas, e logo baixo de persianas, cerro a ventana e paso cortinas. Intento pasarlo así. Hai días en que nin así. Sí, Tiras de pero abanico... é que o da como- persiana baixada... Tampouco Sí, son, eso é fundamental. tampouco son de aire acondicionado. Eu non aguanto aire acondicionado. No. Sabedes estas casas eficientes que están tan de moda ahora, as Passive House? Abáfanse agora no verán. Que me Ah, dis? sí, Porque claro. están pensadas para Sí. lugares máis fríos. Claro. E agora, porque eu teño ido a casas desas, os pobriños pasan unha calor que alucinas. Madre mía. Facedes por evitar electrodomésticos como o ferro ou o forno durante o día, porque son electrodomésticos Sí. que desprenden calor, para non... Sí. Tirades máis de comidas frías? Eu únicamente, no, eu si teño que usar o forno, vou usar o forno, si xa estou sudado, pois estamos sudados. Ahora, por exemplo, ayer, no, que ayer facía bastante calor, Eso non é e nada foi a de primeira vez en verano que cenei na máis que fruta, por non facer, dixen frutita. Me trouxeron unhas cereixas, tal, tipo picote. Que é verdad que non tes fame tampouco. Eu onte Non, tamén non te un pouco de apetece tanto. sandía. Por certo, quisemos preguntarnos tamén no termómetro. Claro, os nosos animais, por exemplo, os porquiños, como levan a calor? E foi averigualo Rocío Padín. Spoiler, compañeira, creo